Teníamos bastantes lugares para escoger en la Ribeira Sacra, pero bueno, escogimos estos tres que nos parecen unos enclaves fantásticos, ¿no? Extraordinarios para llevar a cabo el festival. Tenemos cuatro conciertos programados, con dos grupos que van a hacer repertorio medieval y repertorio barroco, y los otros dos con dos solistas que van a hacer un repertorio más del siglo XX y más incluso del XXI. En estos dos conciertos de solistas, además, rendimos homenaje este año a el genial bandoneísta y compositor Astor Piazzolla, nacido en Mar del Plata hace 100 años. Este es un festival de música en el sentido amplio, es ecléptico, no es un festival de música antigua como muchos creen, sino que programamos desde música medieval hasta ya digo, música de autores vivos, y nos gusta ese eclecticismo, mostrarlo también en los programas, y a veces le damos un poquito, llevamos un poquito más allá, le damos una vuelta de tuerca y buscamos el eclecticismo ya de otra manera, ¿no? Como este año, por ejemplo, llevamos el grupo de música medieval, especialistas en música medieval, a la iglesia más moderna que utilizamos, como es Santiago de las Caldas, y llevamos el instrumento más moderno, como es el acordeón, al lugar más antiguo, ¿no? El monasterio más antiguo, que es San Pedro de Rocas. Para que este tridente de concellos e de maxestuosidade monumental e de historia pois sexan clave nunha andaina que ten por diante a palabra cultura con mayúsculas, como é a cultura e a música, é un momento como este no que debemos pregonar os catro ventos. Para a Diputación é, sen dúbida, un placer, pero tamén unha obriga, non? Promocionar este tipo de actos e coadxuvar a poñelos en marcha, non? Tendo como compañeiros o goberno autonómico e os patrocinadores privados, eu suxiro que, si falamos de Pórtico do Paraíso, que o paraíso que é a Ribeira Sacra, pois se quede para sempre como un lugar onde teña cabida este festival que sen dúbida aúna calidade e fundamentalmente cultura. A Ribeira Sacra está de moda e a música non deixa de estar de moda, sexa medieval, sexa século XXI, sexa homenaxe a Piazzolla por os 100 anos do seu nacemento, etcétera, etcétera. Entón, vamos a seguir conxugando este cóctel que non ten outro resultado que o de atractivo, non? Moito do que significa este festival, no que se fai unha mistura da música, do mellor da música culta, tanto nacional como internacional, e todo eso en paraxes pois espectaculares como son as igrexas e os monasterios onde teñen lugar estes concertos. Estamos asistindo a unha 14ª edición. A cultura tamén sirve para dar a coñecer sitios, porque tamén é unha fonte de atracción turística para os espazos onde se desenvolven as actividades culturais. Quero tamén darlle un recoñecemento especial á Asociación Pórtico Musical, como decía, porque nesta situación na que estamos non é nada sinxelo organizar calquera tipo de actividade.